É pola seguridade, evidentemente. Pero hai cousas que tamén se poden consensuar, que son. Entonces, que pasa? Tal como o tiña proxectado ahora mismo, a Xunta, o carril de incorporación dirección Neda, alí na Cruz do Pouso, pensamos que tiña moitos metros, ten moitos metros. Entonces, nosotros pensamos que acortar eses metros, e entonces, pois, dar uns servicios aos veciños, porque co carril ese de incorporación se reducen os arcenes. Entonces, que pasa con eso? Pois que os peatóns corren peligro, porque non lle queda arcén para ir. Entonces, os establecimientos, que tamén teñen os seus negocios alí, lles quita o seu aparcamiento. Home, eso hai que mirar por todos. Entonces, que propoñemos nosotros? O mellor, que os que teñen a salida de Anca poidan ter o carril de incorporación, que se vela pola seguridade do que sala á carretera, pero que tamén os veciños pois poidan ter unha seguridade cando van andando, e máis os establecimientos que teñan tamén un servicio para poder parar os coches, e bueno. E así queda todo solucionado. E penso que nosotros estuvemos cos técnicos da Xunta, e bueno, penso que vai ter unha solución favorable para todos. E así o esperamos. Bueno, Antonio, tenemos que finalizar ya esta entrevista, así que tenemos que emplazarle para otro día porque nos queda todavía de hablar de las políticas de juventud y de las instalaciones deportivas. No sé si de este tema de instalaciones deportivas tenemos algunas obras urgentes o mejoras en los pabellones que podamos ver próximamente. Bueno, hai moito. Ahora mismo, a día de hoxe, hai moito que falar. Porque estamos facendo moitas obras, estamos poñendo o alumbrado eléctrico, o sea, a iluminación do campo de fútbol, estamos facendo o reforzamiento das líneas de media tensión para dar a potencia ao campo de fútbol, ao pabellón e todo por alí. E bueno, de paso queríamos aproveitar e mandarlle un aviso a Fenosa que colabore un pouquiño, porque os veciños daquela zona non teñen forza na luz. O que pon unha lavadora e encende a cociña eléctrica, a luz se lle baixa. Entonces, aproveitando que nosotros no plan estatal de obras xa metimos un presupuesto de 100.000 euros para darlle esa potencia ao alumbrado do campo de fútbol e ao do pabellón, e de paso ese transfor que se aproveite tamén para os veciños de por alí, pero Fenosa que aporte algo, que non que todo tiene que salir a conta do concello, porque despois quen vai cobrar a energía vai ser Fenosa. <laughs> Digo eu, eh? Antonio, pues ahí queda esa advertencia a Fenosa, que seguramente lo verá algún trabajador porque, bueno, pues esta entrevista también queda colgada en nuestra página web en YouTube, así que se enterarán seguramente. Espero que no le suba la tarifa al Concello por la electricidad, ¿no? Esperemos que o Concello xa colabora bastante, entonces esperemos que, bueno, en na época que temos de crisis e tal, que aínda faga unha rebaixiña a Fenosa. Aí está, apretarse todos o cinturón. Exacto. Antonio Seijo, concejal de Tráfico, de Transporte, de Deporte, Protección Civil, Seguridad y Ciudadana y Juventud. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Non hai de qué. Por habernos hecho pasar este rato tan agradable hablando de cuestiones, bueno, pues importantes, como son cuestiones relacionadas con la seguridad vial del municipio, con la mejora de la policía, bueno, pues con ese transporte metropolitano que sin duda va a redundar en un servicio público importante para las personas mayores y bueno, de todas estas cuestiones, ya le digo que necesitamos que venga otro día para que nos siga hablando de esa juventud y de esa seguridad ciudadana, que seguramente quedan muchas cosas por contar de Neda. Pues, ¿qué le parece? ¿Volverá usted? Cando pidades, cando queirades, aquí estamos. Aquí estará Antonio. Aquí estamos. Muchas gracias, Antonio. Non hai de qué. Y a ustedes, bueno, ya saben, disfruten de lo que queda de esta semana y ya saben, recuerden lo que dijo Antonio, importante que la policía realiza controles en esa zona de Santa Marina, respeten los límites de velocidad porque más de uno se los salta, recordar que por allí hay que circular a 50. Disfruten del fin de semana y nos vemos la semana que viene. Buenas noches.